na angustia que tuve en que marchamos por Pontevedra, ali me miraron fun unha visita e resulta que xa me ingresaron ali xa inmediato. Tuve 7 días ali e a verdad que foi de maravilla, iso é unha gran maravilla. Pois que, habendo médicos e enfermeros desa categoría, non hai que teña medo a nada. Por iso que animo a todos Dios que teña isto, que non teña medo ningún, que non pasa nada. Todo isto pasará dentro de 15 ou 20 días. Con 77 anos, patoloxías previas e operado hai uns meses para cambiar unha válvula coronaria, José Abal gañou a batalla contra o coronavirus. O empresario ingresaba o pasado mércores no Hospital Quirón Salud Miguel Domínguez de Pontevedra, con falta de padal e insuficiencia respiratoria. O test deu positivo en COVID-19. Onte, despois de 7 días no centro hospitalario, recibía alta. Sen dúbida, unha excelente noticia que o persoal celebraba deste xeito.